Hola, antes de que nos disolvamos, darvos as grazas unha vez máis por estar aquí. Esta xa é a sexta ocasión, a ver, por favor, que saímos en manifestación. Viñámoslo falando polo camiño. A primeira manifestación que tivemos foi o 27 de setembro. Xa levamos, polo tanto, camiño de 3 meses de movilizacións. O alcalde pensa que nos vamos a cansar, e non vai ser así, porque levamos en seis ocasións saindo, camiño de 3 meses, e polo tanto nós non nos vamos a cansar de reivindicar unha xusta demanda como é ter unha boa conexión de autobús desde Teis ao hospital. Por lo tanto, se él pensa que nos vamos a cansar, porque claro, dirá, bueno, estes cansaránse, él non é un tema que obviamente lle preocupe, a nos preocúpanos, pero a nós non nos imos cansar de insistir. O que sí é certo que vamos a tomarnos tamén os nosos tempos, vamos a tomarnos un respiro nestas festas do Nadal. Entón, polo tanto, que non imos a convocar movilizacións en as vindeiras 3 e 4 semanas. Despois de Reis volveremos a sair á rúa novamente, pero que o alcalde non pense que vámonos a esquecer do tema. Hai case 4.000 sinaturas presentadas, hai 6 movilizacións, el sabe do problema, o que queremos son solucións. O que sí é certo tamén que o que lle temos que pedir aos restos dos veciños e das veciñas que veñan. O problema é, obviamente, que estas cousas tamén... Se acabó la pila. Digo... Hola. Voy a comprar un megáfono. Alquila. Es lo mismo que hoy muy bien, Levanta voz. Levanta voz, que son novas coitas. No habla. Hola, a ver, parece que agora, si digo, xa non sei que estaba dicindo quiso, que o importante tamén é que cada vez non se seamos menos. Había un veciño antes que decía, por que non vamos ao centro? Non se trata de facer movilizacións de máis percorrido, os estivemos casi unha hora na rúa. O que é importante é sair e tamén o número de veciños e de veciñas. O que non podemos ir reducindo a asistencia ata quedar aquí casa, porque iso sería negativo para a nosa reivindicación. É certo que o tempo vai na nosa contra, porque a xente pensa se con sair un día ou con sair dous que non van facer caso, non? A cuestión é, en algúns casos é necesario meses. Home, se tiveramos un alcalde que fora sensible ás demandas veciñais, tiña que ter dado unha solución. Outro calquera alcalde, calquera de nós que fora alcalde, tería xa tomado algunha solución. El non a quer tomar porque non lle peta. El non quer tomar solucións porque non lle peta. Porque logo di, bueno, pues está estudando, logo se os veciños o paran por aquí, pues lle di, sí, que o está mirando. Tamén había un veciño que antes me decía que antes de empezar, un veciño decía que fai 15 días o alcalde que estivo por San Jorge Badía. Nos enterámonos ese mesmo día, el non o anuncia con unha semana de antelación, non nos di, vou vir tal día, tal hora. El o anuncia nas horas previas aos medios de comunicación. Non houve capacidade de facerlle unha presencia de directivos e reclamarlle unha solución, xa que non dá cara, polo menos nos achegarnos a él. Algún veciño di que o parou e que lle dixo, pero iso que hai que facer? A vindeira vez que veña, porque ele é moito de pasear, de ir a verbenas, de ir a corais, hai que decirle, señor alcalde, eu son veciño de Teis, vostede do autobús, que ten pensado facer? Que ten pensado? Porque calquera de vos se pode dirixir a él, porque él está para servirnos a nós, non nos para servir a él. Entón, cando atopedes, ou se o atopades noutro lugar, porque ele anda moito pola rúa, entón para decirle, mira, do de Teis que hai? Que tes pensado facer co autobús? El non vai en autobús. E coa piscina. E coa piscina, bueno, coa piscina, está ben. Pero coa piscina... Os terrenos municipales que hai na... Estamos de acordo, pero aquí os estamos por outro tema. Estamos por outro tema. Veña, pero todo conta. Tome, todo conta, pero aquí estamos polo que estamos. Non misturemos as cousas. Porque cando hubo manifestacións polo tema da piscina, tamén éramos 50. Que eu fui unha litera veces. Bueno, éramos 55. O problema non é de demandas. Demandas hai 50.000. Eu che podo facer unha lista de 10 e 20 cousas. E a piscina é unha delas. E nós queremos que a piscina se abra.
porque o que non ten sentido, xa que quitacho da piscina, eu non quero evitar o debate ou falar do tema, na piscina invertironse cartos públicos, é porque a quere tapar, porque lle dá gana, porque lle dá gana. Entón, a cuestión é, aquí hoxe estamos co autobús da piscina e da TEA podemos falar moito, porque non é normal ir a TEA a mirar aquilo como está, e ten responsabilidades o Concello e a Xunta, pero saímos á rúa e a resposta dos veciños foi o que foi. Agora estamos co autobús, intentemos conseguir o do autobús e sairemos outro día pola TEA pola piscina, que por nós non vai quedar. E tío, sabes ben, porque saímos en 3 ocasións. Entón, a cuestión é, quedamos para xaneiro, despois do Nadal. Que estamos falando do día 10 ou pode ser a seguinte semana. Anunciarase, a ver, e acabamos xa, anunciarase convenientemente. Eu antes de rematar e decirvos que quen queira, temos lotaría da asociación, quen queira comprar que o aproveite hoxe, porque a min dixeronos que nos vai a tocar, entón, bueno, non vai a ser que non teñades logo e non vos vir a queixar que non vos avisamos. Grazas. Son las